Kogami é unha organización sen ánimo de lucro que atende cada ano a máis de 30.000 persoas e que traballa desde 1990 pola plena participación social das persoas con discapacidade de Galicia. Con toda a experiencia acumulada, en Kogami pusemos en marcha un proxecto empresarial dirixido a prestar servizos relacionados coas persoas, tanto a entidades públicas como privadas, onde outros ven limitacións, en Kogami vemos capacidades. Somos unha entidade de referencia para as empresas en materia de contratación de persoas con discapacidade. Contamos con máis de 40 profesionais nas 7 principais cidades galegas que axudan a detectar o perfil máis adaptado ao posto vacante. En relación ao emprego, ofrecemos 3 tipos de servizos. Servizo de intermediación laboral. Prestamos apoio e asesoramento gratuito ás empresas para a contratación de persoas con discapacidade. Sempre buscamos o perfil que mellor se adapte ás necesidades que nos demandan. Tamén informamos sobre as bonificacións que se poden obter pola contratación destas persoas. Empezamos a contratar personal con discapacidade e conocimos a Kogami, que nos foi facilitando personal inicialmente para o laboratorio e despois para outros puestos da empresa. Ademais dos motivos evidentemente sociales e de integración, existen axudas económicas que facilitan a incorporación deste personal. O rendimiento é exactamente igual que calquer outro personal e as empresas vamos aforrando a nivel de seguridade social e outro tipo de axudas que van salindo. Unha vez que están no posto de traballo, desempeñan a mesma función e, para eles as nóminas e as condicións son exactamente iguales. Polo tanto, me parece unha boa oportunidade empresarial. Todos mis compañeros saben que entré con este tipo de contrato por minusvalía y en ningún momento causó ningún problema y la verdad me siento mucho más realizada como persona porque se ve que aunque tenga una minusvalía puedo realizar este tipo de trabajo igual que cualquiera, realizo todo igual que mis compañeros y en caso de que necesite ayuda siempre están ahí para ayudarme a cargar algo que pese mucho, cualquier cosa así, porque a lo mejor yo no puedo. Gracias a Kogami, que me explicó incluso luego a la hora de si quiero seguir estudiando, todas las ofertas que puedo tener o las subvenciones al tener la minusvalía. Activa Social é a empresa de traballo temporal de Kogami para contratar traballadores por períodos non superiores a un ano. Contamos cunha base de datos de máis de 26.000 persoas. Encargámonos de facer as probas de selección e entregamos á empresa un informe final para a toma de decisións. Combina Social. Empresa especializada na externalización de servizos, tal como control de accesos, xestión de almacéns, tarefas de reparto ou mantemento e limpeza. Os nosos clientes reducen custos e poden focalizar os seus esforzos nas súas competencias directas. Contamos con docentes especializados, materiais didácticos e aulas totalmente equipadas para impartir a formación presencial e a distancia. Axustámonos ás necesidades do mercado laboral e ao perfil do usuario para o deseño das accións formativas. Ofrecemos un transporte totalmente adaptado, cunha flota propia de máis de 30 vehículos repartidos por toda a xeografía galega. Combinamos o servicio discrecional coa oferta de rutas regulares enfocadas principalmente a centros asistenciais. Kogami, no ano 2010, decide dar un impulso á súa área gerontolóxica apostando pola xestión de centros de día de persoas maiores. Actualmente, temos 12 centros de día de titularidade pública, tanto das administracións autonómica como locais.
Ademais, ofrecemos un servicio integral de atención á dependencia centrándonos en 4 piares: programas de prevención da dependencia e promoción da autonomía persoal, formación no ámbito sociosanitario, consultoría para a creación de recursos e servicios sociais e el servicio de axuda no fogar realizado a través da empresa Meular. Cogami destaca na xestión dos centros de día de maiores pola súa profesionalidade e o bo control sobre os procesos. Ademais, imprime nese traballo o seu carácter social enfocado á atención das necesidades de cada persoa, o que deriva nunha alta satisfacción das persoas usuarias e das súas familias. Cada vez que contratas un servizo con Cogami, colaboras na construción dun proxecto social que ofrece oportunidades ás persoas con discapacidade. Co teu apoio, seguiremos contribuindo á creación dunha sociedade máis comprometida, máis xusta e máis libre. Cogami, potenciando capacidades.